Gabriela, é maior que a min. Eu creo que moito máis maior. Lévame polo menos 2 anos. Despois de tanto tempo, non esperaba encontrala na aldea, en Aita, pero ali estaba, sentada, languidamente na bancada de pedra dos Bandariz, entre 2 textos de xeraños. Hola, que tal? Ben, e ti? Ben, moi ben, bueno, fatal. En realidade era moito máis maior que a min, 3 anos quizás. Estás moi delgada, ti tamén estás moi delgado. Levaba unha saia longa e tiña os pés espidos, eran uns pés grandes, de home. Estiveses fora, si, o mellor eu tamén marcho. Si, vou marchar. Estou pensando en facer unha viaxe, pero moi lonxe, sabes? A Australia ou a un sitio deses. Sería fabuloso. Si, case seguro que vai a Australia. Un amigo meu ten os pais ali. Fíxose reflexionado e fala con eles pola noite. Eu estive en Barcelona, sabes? Vivín con xente así. Barcelona, claro. Nunca fixen unha viaxe, sabes? Gustaríame facer algo potente, Australia ou algo así. Debe ser alucinante, tan lonxe. O meu amigo di que se cravamos un furado dende aquí que atravesara toda a terra se iríamos a Australia. Que tal en Barcelona? Ben, bueno, regular, mal. O meu amigo regaloume un reloxo. Despértate con música de cumpleanos feliz, Happy Birthday to you. Tamén ten a hora que vai en Tokio e en Londres, e en Nova York. E podes anotar os teléfonos e guardalos. É como un ordenador. Mira, fíxate. Oh, que ben, é fantástico. Sabes, eu teño unha filla. Unha filla? Si, queres vela? Invitoume a pasar, sorrindo, como se lle doese sorrir.